Os cantís de Moher, na costa oeste da verde Irlanda? As costas de Bretaña? As illas Azores? Non, moito máis preto de nós. Rías Altas galegas, dende Ribadeo ata Ferrol, se están a converter nun refuxio climático cada vez máis apreciado por quen busca tranquilidade, aprecia a beleza e desfruta da boa comida. Dende a ermita de San Roque en Viveiro, vemos como o río Landro debuxa un precioso val con vistas salientables sobre a cidade vella, sobre a praia de Covas e cara ao Cantábrico. O Fuciño do Porco nos permite pasear polos cantís da Punta Socastro, con vistas a Celeiro ao leste e pola outra banda, cara ao Vicedo e Estaca de Bares ao oeste. A ría do Barqueiro fai límite xeográfico entre a provincia de Lugo, que deixamos as costas, e a provincia da Coruña, na que entramos. Bonita e tranquila vila co seu porto ben protexido dos ventos. Non esquezades a parada en Loiva. O de menos é saber se é o banco coas mellores vistas do mundo. O que compre é abraiarse coa beleza da paisaxe, a vista perdida nos aguillóns do Cabo Ortegal. Recomendo subir despois ata a Garita da Vela en Espasante, cunha inesquecible panorámica de 360 grados. Estas garitas tiña por misión escrutar o horizonte en busca de buques enemigos durante os conflictos históricos con británicos e holandeses e poder dar a señal de alarma moito antes da invención dos radares e dos satélites. As atopamos tamén no Cabo de Bares e na Serra da Capelada, preto de Cedeira. A Capelada nos agasalla con este espectáculo único, a dos cantís máis altos da Europa continental. A ermita de Santo André de Teixido, a que vai de morto quen non foi de vivo, segundo o dito galego, é un dos santuarios máis visitados polos romeiros. Temos tesouros que descoñecemos ao carón de nós. Vos invito a descubrilos, a desfrutalos, pero tamén a respetalos e a protexelos, porque as vindeiras xeracións tamén teñen dereito a gozar deste patrimonio tan sublime e tan fráxil que nos transmitiron os nosos devanceiros.